Hay un problema que se dan llamar o problema palestino que lleva años sin resolverse. Israel impide algo que é elemental, que é o dereito de Palestina a ter un Estado propio, independente e, polo tanto, vivir dentro das súas propias fronteiras con normalidade. Eu xa non me vou a remitir a aqueles famosísimos acordos de Oslo que nunca se cumpriron, e nunca se cumpriron porque ni Israel os quere cumplir e, ademais, as chamada, entre comillas, comunidade occidental, o más ben potencias occidentais, pois apoian a Israel en esta pretensión, non? O que está facendo Israel cos palestinos, aínda que este últimamente algo, en fin, disminuído na información, francamente manter un sistema de discriminación, de apartheid, convirta a Palestina en auténticos batustanes, ¿no? Como no tempo da Sudáfrica blanca, hexemónicamente blanca, ¿no? E, desde logo, impón a súa política pois a sangue e lume, ¿no? O tema de Gaza, que está sufrindo un bloqueo económico sin precedentes, donde, además, se sostén no tempo, e donde, ademais, participa tamén nese bloqueo o propio Exipto, pois está conducindo a esa poboación, aos habitantes de Gaza, a unha situación inhumana desde calquer punto de vista e, sobre todo, deso que se dan chamar os dereitos humanos elementais, non? E Elvira Souto, que participou nesta flotilla, eu creo que é a segunda, non? que se puxo en marcha precisamente, bueno, para levar a axuda humanitaria a Gaza, pero eu creo que tamén para denunciar, ¿no?, esta situación absolutamente insostible, pois, se no caso da primeira flotilla se saldou cun asalto de Israel con varios mortos e feridos, pois en esta ocasión, bueno, pois en este caso Grecia decidiu bloquear, ¿no?, a saída da flotilla hacia Gaza, ¿no? Ben, é verdad que hai que decir que esa decisión griega é imposible de tomar si non conta co respaldo da Unión Europea. E iso é un elemento de reflexión, non solamente do goberno español, sino da propia Unión Europea. Sino é absolutamente imposible de pensar que tomaran esa decisión. Bueno, isto se une no tempo, aínda que sea, en fin, cousas diferentes, con nada menos que o impedimento por parte de compañías aéreas civis europeas ou de outro tipo, o impedimento a volar a activistas palestinos, a pro-palestinos que ían a Israel, que pasou desapercibido, pero que ten unha gravedade absolutamente tremenda, xunto con isto outro que estamos mentando. E que, dende logo, teño que decir que, bueno, deixa en bastante mal lugar eso que se dá en chamar a liberdade, a democracia no espacio europeo. É absolutamente imposible, intolerable de aceptar que unha persoa que se queira dirixir a non se sabe que, en este caso, o Estado de Israel, se lle impida voar porque Israel pon unhas listas negras nos aeroportos e as compañías aceptan. Por certo, volvo a decir, os Estados europeos calan, nadie di nada, se vulneran dereitos elementais das persoas e aquí, ao parecer, non pasa nada. Bueno, en definitiva, eu, que como sabedes, o Bloque Nacionalista Galego pois apoiou políticamente esta forma de denuncia, si quero tamén suliñar, xa que está aquí Elvira, tamén participaron outras persoas, e voume referir especialmente ás galegas, quero suliñar tamén o valor e o coraxe destas persoas que se decidiron a subirse en esta flota, a sabiendas, por certo, de que corrían risco físico, a sabiendas deso, e a pesar deso o fan, e ao final, pois non deixa de ser grupos de persoas que siguen mantendo un facho, o facho da liberdade, da autodeterminación dos povos, dos dereitos, ¿no?, dos povos tamén, en este caso, dos povos palestinos, ¿no? Persoas que non calan, que non renuncian a defender esos dereitos frente ao clamoroso silencio das potencias occidentais, ¿no?, incluída a mismísima ONU. E esa é a realidade. E eu creo que son persoas que debemos, e desde logo desde o punto de vista do Bloque Nacionalista Galego, merecen todo o noso respeto e a nosa consideración, xa digo, porque eu digo así, porque hai que botarlle valor, hai que ter moi claras as cousas,
para participar nunha acción como esta. O Goberno grego publicou un edito impedindo a saída dos 12 barcos da flotilla. Ben, entre eles estaba un oso que se chama Guernica, que é un barco relativamente pequeno, mas no que pensábamos viaxar 50 persoas, 7 membros de medio de comunicación e o resto tripulantes solidarios. Isto é unha medida ilegal, é unha importante saber, é unha medida ilegal, foi publicada por presión directa de Israel, é ben coñecido isto, e o goberno grego, incumprindo a legislación europea, bloqueou o porto de Grecia, portanto, levou o bloqueo que se practica na faixa de Gaza, levou unhas cosas europeas, unha cosa non só ilegal, sino insólita, porque legalidades cometense moitas en xeral, mas isto foi tamén unha medida insólita. Nos, diante desa situación, decidimos, había grupos de persoas que ni siquiera pudieron acceder a súas propias embaixadas, porque a policía grega bloqueou, foi o caso da embaixada estadounidense. Nos entramos na embaixada española co ánimo de solicitar ao embaixador que o goberno español actuase como corresponde en lei, porque a lei obriga as embaixadas a defender os intereses dos cidadáns, das persoas que ostentan a cidadanía española cando están no estranxeiro. E como era violado un dereito noso, que o dereito a libre circulación no espazo europeo, nos solicitamos que a embaixada española actuase, que o goberno español a través da embaixada actuase con o goberno grego, fixese xestóns para que fose posto en liberdade no noso barco e pudese circular a porto seguro, porque unha cosa que non sei se sabedes é que algún dos barcos da flotilla foi saboteado, dous en concreto, romperonse as hélices e foi unha sabotaxe que non hai moita dúbida de onde procede. Entón tiñamos medo, o noso barco estaba, como se atracado en Colimbari, e tiñamos moito medo a que se sabotase. Entón queríamos levar o barco a porto seguro. Xa non queríamos, non pedíamos ir para Gaza, pedíamos só leválo a porto seguro. Como o goberno grego impedía, decidimos solicitar isto amparo a embaixada española, protección, que somos cidadáns españóis e españolas, e entramos na embaixada con un escrito en que solicitamos isto. E no escrito xa constaba que, a menos que houvese un acordo firme do goberno español de actuar conforme a lei, permaneceríamos á espera desta protección que solicitábamos. E para nosa grande sorpresa, o goberno español non actuou, non fixo nada. Negouse absolutamente a actuar frente ao goberno griego para que se respeitasen os dereitos recoñecidos pola legislación europea. Isto é moi importante, os dereitos recoñecidos pola legislación europea a persoas que ostentamos a cidadanía española. Ben, como non deron resposta, permanecimos un día, permanecimos dous, permanecimos tres, permanecimos catro, cinco e seis. E o día sexto pensamos que había que facer algo que fose unha medida de maior forza, tendo en conta a desproporción que existe tan notável entre o que pedíamos, que non é máis que unha medida legal, con as medidas que tivemos que tomar para que se nos pudese protexer. A verdade é que é unha cosa como disparatado que fixe o goberno español. E entón decidimos entrar en folga de fame. Volvemos a presentar os papéis. Houve unha inspección seria do barco, 4 inspectores foron ao barco, inspeccionaron técnicamente o barco, os papéis estaban absolutamente en regra, e non houve máis remedio que deixalo sair. E cando se deixa sair o barco, dinos o seguinte: o barco sai se vos, ás 12, abandonades a embaixada. Vedes a contradizón, verdade? Hai unha contradizón flagrante aquí. O goberno español afirma publicamente que non fai nada, o goberno grego di que non vai permitir a saída dos barcos en ningún caso, nos entramos en folga de fame e o segundo día os inspectores do goberno grego nos din: se abandonan a folga de fame, o barco queda libre. E somos o primeiro barco liberado dos 12 barcos que permanecen bloqueados. Unha cosa importante é que o bloqueo sobre a faixa de Gaza, como de certo sabedes todas as persoas aquí presentes, non só leva a unha situación económica extenuante. A población de Gaza é unha población sitiada, militarmente sitiada, e en situación económica asfixiante. Mas, alén disto, o goberno israelita practica unha política de limpeza étnica, e iso, por alguna razón que a mí me escapa, non se publica habitualmente. O goberno israelita practica unha política de exterminación do povo palestino. Isto chamase xenocidio e limpeza étnica. Os gobernos europeos manteñen unha actitude de connivencia activa con a limpeza étnica que se practica en Palestina. E, na miña opinión, a grande pregunta, por menos a que me formulo eu e a que nos formulamos os membros da flotilla, é cal é a razón oculta, a verdadeira e non a que se di,
para que as potencias occidentais, as europeas, Canadá e Estados Unidos, colaboren activamente con a política de limpeza étnica que se practica en Palestina. Ten que haber unha razón profunda e moi importante que se nos oculta para que exista esta connivencia. Como decía antes Guillerme Vázquez, nós non queremos facer o que nós dicemos que fixo a sociedade alemá no seu día. Cantas veces teremos ouvido dicer como foi posible que a sociedade alemá olhase para outro lado cando se cometía o xenocidio. Eso, cantas veces teremos ouvido dicer iso. O xenocidio contra varios povos e varios grupos ideolóxicos. Tamén o povo xudeu. E todos preguntámonos como foi posible que se permitise iso. Ben, pois agora aquí en Europa estamos olhando para outro lugar e calando diante dun acontecimento da mesma, senón superior gravidade, aquel que tanto nos impresiona cando lemos o libro de historia, que se practicase a limpeza étnica e o xenocidio contra o povo cigano, contra o povo xudeu, contra as persoas de ideoloxía discordante, comunista, contra grupos de persoas de diferente aceptación sexual, opción sexual, como son os homosexuais, e todo isto coa connivencia directa neste caso do goberno grego, por iso nos acertamos, e directa tamén do goberno español, que tardou 9 días en contestar a unha reivindicación tan básica, tan elementar e tan modesta como que fosen protegidos os nosos dereitos recoñecidos na legislación europea.